supply. Who's prepared to pay the price for a trip to paradise? Well, for sale. Let the poets scout look at that childish way. I know every type of love, but it's falling. And if you want the thrill of love, I've been through a mill of love and all love, new love, every love that you love, for sale. Advertising young love for sale. If you wanna come away. Bueno, eu agarro con a tiña esa, a non se cansa de unha vez e nos deixa tranquilos. Vou de poñer estas floriñas, a ver se agarra un pouco. Doña Dionis, nosa Doña Dionis. Doña Dionisia, nesta habitación pusemos a súa equipaxe. Ai, pois é unha habitación ben bonita. É a mellor habitación, Doña Dionisia. É a masa. É o balcón da ao mar. E a vista é moi fermosa, ben. Agora non se ve ben porque é de mí. Pero, sin embargo, mire vostede lá ao fondo as luces das farolas do porto. Fai un afecto moi bonito, todo o mundo o di. Vean vostede. Non vexo nada. Oh, parece vostede parva, doña Dionisia. É porque me digo ser iso, caramba. Pois porque non ve as luces. Espera, mira, vou abrir o balcón. E así garralas moito bonito. Estate quieta, non abres balcón ningún porque fai moito frío. Moito frío, espera. Parece que o leve suave. Son 3 luces que hai na longe. Sí, eso é. Pois é preciosa. Unha delas é vermella, verdade? Ai, non. As 3 son brancas. Non hai ninguna vermella. Pois eu creo que unha é vermella, a da esquerda. Ai, non pode ser vermella. Levamos 15 anos enseñándoles desde este balcón as luceciñas do porto aos nosos hóspedes. E ninguna dixo que houbera ninguna vermella. Como? Pero vostedes non as ven? Pois non, non as vemos. Nós, a causa da nosa débil vista, non cá vimos. Isto deixou un bonito papá. Sí, antes de morrer dixo, vinde aquí, miñas filliñas, desde o balcón da Alcoba Rosa, vense 3 luceciñas blancas no porto, e enseñádelles aos clientes. E nos ensinamos eso. Pois mirade, hai unha vermella, que os saibades. Bueno, pois entón desde mañá diremos aos hóspedes que hai 3 luceciñas no porto. Sí, 2 blancas e unha vermella. Poránse moi contentos. Mira que vista tan maravillosa. Pois de día, ainda é moito máis fermosa. Claro. É que de día apáganse. Opa! Sí, de día apáganse. Pero non importa, está lá ao fondo, ves unha gran montaña. Ai, unha vaca en riba, ben gorda, que pouco a pouco. Ñam, ñam. Ai, se comendo toda a montaña. Pero iso tamén vos deixou dito vosso pai? Ai, que non. Sí, Eso tamén non eso tamén non lo dixo papá. Que padre, descanse. A naturaleza é asombrosa. É asombrosa. Sí, sí. Mire, esta é a habitación máis bonita de toda a casa. Ai, che, sabe? Agora non que se está gastando tanto, pois veñen tantos hóspedes no verán. Hasta o piso de madeira é mellor que os outros cuartos, fíxese. Sí. Por aquí non, que o paso está gastado. E non mire vostede debaixo da cama, ande. Ali, que se ten vostede o misto. E logo me llevaron o mexero. Vale. Bueno, pois encenda vostede ese mexero, ven. É para qué? Pois para que ves a madeira, anda, póñase de rodillas. Vou. E lle parece a vostede que Dionisio? Que está bastante ben. Ai! Que lle pasa? É unha bota. De caballero ou de señora? Pois non sei, é unha bota.
Algún cliente a deixou esquecida. E esa criada, cando ven barrer, ni siquiera a viu. A usted parece bonito. Pois non sei que decirse. Ande, ande. Faja favor, chéguese máis. Quere vostede coller a bota? Mire, doña Rosario, a min non me molesta. Enseguida me vou deitar, esa non lle fago caso. Ai, eu non dormiría. Se soupera que debaixo da cama hai unha bota. Pare, eu vou chamar a criada e a viña sacar. Pare, non toque máis. Sacollo a bota. Pois colla. Mira, pois é unha bota ben bonita. É de caballero. Quería vostede, doña Dionisia? Non, moitas gracias, para que vou querer unha bota. Mire, se a quere, levia, non se esa tonta. Seguro que ninguén a reclamará. Que la sabe? Dende cando está aí metida? Non, moitas gracias, eu non a necesito. Ande, non sexa usted parva, quere que lla envolva? Que non a quero, señoras. Pero que ves? Que ves? Un teléfono. Sí, señora, un teléfono. Pero é un teléfono deses que se pode chamar a números. Sí, é a poupas fúnebres. Ai, que lujo, por Dios. Isto é tirar a casa pola ventana. Primeiro, sacan vostedes as mostras da cociña e levanas ao comedor. Logo sacan do comedor e levanas ao salón. Despois sacan de paseo, por fin se marchan. Despois poñen vostedes calefacción. Agora, un teléfono, isto é tirar a casa pola ventana, señoras. Xa nos coñece, doña Dionisia, non o podemos remediar. Todo nos parece pouco por nosos hóspedes da alma. Pero, sin embargo, non está ben que se metan vostedes na cama cos clientes para que non teñan frío. Que nos poñen compresas quentes na cabeza cando estamos constipados. E que nos den moreas de bicos cando nos vamos de viaxe. Porque isto xa é demasiada bondade. Pobriños, casi todos os hóspedes que veñan por aquí son persoas soas, empregados, artistas, e nos queremos ser como se fóramos súas mans. Mire, vai vostede deitarse. Sí, señora. A todos os hóspedes os queremos moito. E a vostede tamén, doña Dionisia. Dende que va por este hotel? Xa fai 15 anos. Fai 7 anos. Dende que me destinaron aquí, a miña única alegría é pasar neste hotel uns meses todos os anos. Ver o meu mozo, bañarme no mar, comprar avelas. E aos domingos, dar unhas voltas ao redor do quiosco de música. Pero mañán comeza vostede unha nova vida. Sí. Dende mañán a todos os días serán para mí. Que é iso, doña Rosario? Que me fai emocionar, doña Dionisia. Bueno, deixémonos de tristezas. Mañán, por fin, me caso. Esta é a última noite que paso sola nun cuarto de hotel. As habitacións frías, o ovo máis pequeno do mundo sempre rico, as boas vistas dentro dun hotel. Mañán, por fin, me caso. Todo isto queda para atrás. Comezo unha nova vida ao lado do meu amado. Está vostede moi enamorada. Ai, sí. Sería o último mozo que terei nunca. Ai, pois mira que é dunha familia de moitos cartos. Non é un home nada orgulloso. É verdade, é de moitos cartos. Sí, de moitos cartos, sí. Pois é un home ben humilde. Sí, moi humilde, moi humilde. É que le vai, doña Dionisia? Mira. Aquí. Un tuchito. Mira, levo un sombreiro para boda. Este regalou o meu sogro. Estes dous merquei no seu, pero ningún deles me está moi ben. Mira, este di un meu mozo que me fai cara de corno. De corno? De corno galego ou de corno estranxeiro? Bueno, non me especificou a nacionalidade, só me dixo que de corno. Mirade, por este motivo deixei un pouquinho enfadado. Pode me chamar, Alexandre, chama. Se cara xa se deitou, que un pouquinho tal. Hola, son a señorita
Dionisia, póñame con meu amado, por favor. É a criada, que sabe. Hola, meu amor. Mira, chámoche dentro do hotel. Teño o teléfono no mesmo cuarto. Si. Chicas, que? Nesta habitación hai pulgas. O vosso pai, antes de morrer, non vos deixou dito que nas habitacións houvese pulgas. Iso creo que diz que había unha, verdad? Pois está devorándome. Rásqueme aquí, doña Rosenda. Rasa baixo, doña Rosenda. Teña vostede, sabes? Sí, meu amor, sí. Xa está, gracias, chicas. Nada, que me cae un pendiente, pero me lo buscamos. Sí, mira, se te desvelas, chámame, vale? Que durme como o retrato meu debaixo da almohada, Veña. Adiós, bichinho meu. É un anxo. A que hora é a boda, doña Dionisia? É as 8, pero que me chamen antes por se me fai tarde. Ai, déxeme que lle dé un bico, doña Dionisia. Un bico como que lle daría a unha noite como esta. Doña Rosenda, aquí, doña Rosenda. Marchamos, que vostede ha de querer descansar. Sí, moitas gracias, de dai campera. Quer que te suba un vasiño de leite? Non, moitas gracias, non necesito. Quero que lle traemos unhas galletiñas. Non, non se sabe, un té, quizás. Que non quero nada. Quere que arroupemos antes de se deitar un Que poquinho. non quero nada. Vais por moi nerviosa. Que non quero nada. Ai, don Rebeto, que pasa este? Se soubera como lle leva un negocio, a buxa da súa muller e as choscas das súas fillas, que para mí son fillas outras. As mulleres están todas como estas. Non podo ser filla de don Rebeto, que pasa este? Que son reis máis feos. Logo, a mí parece que non vai quedar logo. Oh, que estará aquí hospedado. Debe de ser a finales ese. Que viene que van a traballar esta vida. Eu vou ter que pintar a pañada. A ver se se casa de ponerse. É a rara, que non volvo máis por aquí. Que cansado de tanto limpiar. Se me sentaron. Pasa que non hai ninguén. Pasa, non ves que non hai ninguén. Así é todo, é de ver de felicidade. E agora que vou a facer contigo? Eu non che podo esconder aquí toda a vida. Eres miña irmán maior e a tua obrigación é protegerme. Protegerte. Hai 2 meses que saliches do carro porque roubaron as ollas aos marqueses de Vila Seca. E agora que te trouxen para aquí, para esta vila, para Santa Vila, para que te relaxares un pouco, vas e aos 3 días roubas un banco. Quen rouba un ladrón ten anos de perdón. E os marqueses? Por que lle roubases aos marqueses? Porque ten de abondo. É que reparten cos que non ten nada como a nós. Pero non te das de conta que che poden volver a meter no cárcel, Orfelina. Mire, aquí non habrá nada que nos interese. Que tanta razón tiña mamá. Por que tiña razón, mamá? Porque sempre decía que a pesar de que éramos irmáns, éramos ben diferentes. Por parte de nai, sí. Por parte de pai, a saber. Mamá sempre dixo que o noso pai era o mesmo. Bueno, e que sabes? Coñecíchelo? Non. Pero sempre me creían no que me dixo mamá. Bueno, pois a mí dixéronme que non.
É que el chovizo. Eu non sabía. Os nos vamos unidos que se por aí. A nosa nai era máis alta, que pasa este. Nosa nai era unha persona como outra calquera, e todos temos as nosas debilidades. Que queres dicir con eso? Cantos anos levas traballando aquí? 37 anos, pero sabes ti, podeche vir a traballar aquí con nós e non quixeres. Mira, viñamos traballar aquí as tres, ti, eu e mamá. E agora, traballar aquí é como unha pesadilla. Pois mamá traballou aquí toda a vida e nunca se queixou de nada. Claro, por eso me trouxe a mí para aquí, porque antes estábase ben. Pois mira que ben fixen eu non vivo. Tens razón que ben fixeres. Porque cando vivía do Reneto, eu e máis mamá vivíamos como reis. Pero primeiro morreu mamá, despois morreu Don Reneto. E o negocio quedou ao cargo do demonio da súa muller e das tontas das súas fillas. Isto é un inferno. E logo tan mal se fixeron pasar, non? Un inferno, minha irmã. Isto non son as súas serventas, son as súas escravas. Ofelia, para lá. Non me dá nin de comer. Despertan-me a calquera hora da noite. É o demonio do velho. É máis mal, ela só, que as duas fillas suas. Mira, a minha às dá-me cara de colheras, é retorcer o pescoço. E essas duas irmãs fariam máis. Pois esas duas irmãs disseram-nos que eran irmãs. Deve ser a senhora do livro, ela não sabe. Ai, por que é isso? Señoras asentes, a señora Dionisia é unha señora moi formal. A señora Dionisia é incapaz de roubar un banco, señora Asente. Eso, imos a decidirlo nós, señora. Eu ainda diría máis. Iso imos a decidirlo nós. Señora Dionisia, as señoras asentes queren facer unha pregunta a vostede. Ofelia, ti que faz aquí? Dixeron as donas deste hotel que se vai casar vostede. Quen eu? Era que me faltaba. Bueno, se é con algún millonario, porque te gosta de mundo. A que se vai casar é a señora Dionisia, señora Asente. Señora Dionisia, dixeron as donas deste hotel que se vai casar vostede. Vou mañá pola mañá, ben cedo. A miña compañeira e eu estamos investigando o roubo desta mañá. Eu ainda diría máis. Esta mañán produciuse un roubo no banco. No Banco Popular. Esta mañán Produciuse un roubo no Banco Popular. Ensayan vostedes falar así ou saímos natural? Que facía vostede hoxe ás 8 da mañá? Señora Asente, se non lle importa, a miña irmá máis eu temos cousas que facer. Ofelia, ti tamén tens cousas que facer, pasa diante de nós. Non, por favor, quedo seguir. Temos que lle facer unhas preguntas. A que é aquí? Por qué? Porque está vostede aquí. Se non estuvera, non lles poderían facer, non creio? Ai, non, isso é verdade. Entón, que facía vostede ás 8 en punto desta mañá? Miña irmá máis eu podemos marchar, verdade, señores asentes? Váyase, váyase. Pero non se vaya moi longe. Que tamén lle temos que facer unhas preguntas. Señoras asentes, mañá en caso, me quería descansar un pouco. Daqui non se vai ninguén ata que respondan unha serie de preguntas. E máis, ata que respondan unha serie de preguntas, de aquí non se vai ninguén. Pero é que eu non me vou a ningún sitio. O que quero é que se vayan vostedes. E eu tamén quería marchar. Vostede non vai a ningún sitio. E nós podemos marchar antes que veña a miña nai. Você está casando un traballo en can? Rosa, nai. Tamén en el estou presentando sola. Eu sou a señora Rosa, a dona deste hotel. E aquí é que faz preguntas son eu. Quen sodes vos que facedes na habitación da señora Dionisia? Non sabe dos que mañan se vai casar? E tamén está presta pago. E aquí non se pago para estar seguir que a boca aberta, branca. Señora, preséntome. Son a Asente Secreto Cabalos, o cuartel da Guardia Civil desta vila. E
Eu son a xente rei do mesmo cuartel da Garda Civil de Vila. Cabalo, rei, falta máis outra. Estamos aquí nunha misión de incógnito. Estamos aquí nunha misión de incógnito por mor dun roubo no banco. Do banco principal da vila. Pero non era Banco Popular. O Banco Popular, efectivamente. O Banco Popular desta vila. E logo roubaron un banco. Roubaron. Concretamente ás 8 desta mañá. Ai, que sería desgraciado visitando. Eso é o que queremos averiguar nós, señora. Entón, respondan, por favor. Que facía a eso das 8 da mañá do día de hoxe? Señora Que eu ou Xente, ela? señora Xente, se non lle importa a miña irmã, mas eu podemos marchar. Pode. Vostede non pida. Temos que averiguar onde se agocha a persoa que roubou o banco. E como saben vostede que foi unha persoa? Porque un animal non pode ser, señora. A señora Rosa refiérese a que como sabe vostede que foi unha persoa só. Ademais, con que direito veñen a estas horas a molestar a habitación da señora Dionisia? Non saben que mañán se vai casar e que está que descansar para estar preparado? As nosas felicitacións, señora Dionisia. A señora Dionisiel. Recibo a felicitación do Corpo da Guardia Civil desta vila, señora. E as nosas en particular. O sesa, a da miña compañeira, a má das miñas. Como lle ia dicindo, esta mañán produciuse un roubo. Xa o sei, señor Sargente, que o pon aquí no periódico. Déxame ver. Increíble! Que pasou? Subiu o precio do leite. Ben, que pasa? Efectivamente, subiu o precio do leite. Ese dato é importante para a nosa investigación. Para a nosa investigación non, pero relevante para os nosos bolsillos. Pois, prosigamos con o noso interrogatorio. Prosigamos. Como lle iba dicindo, a eso das 8 da mañán do día de hoxe, produciuse un roubo no banco. No Banco Popular. Xa sabemos, señor Sargente, que foi no Banco Popular. E parece que non están ustedes ben da cabeza. Señor, cuidado que faltalle o respeto ao representante da lei desta vila. E como non llevo fantasma, ni marca tonterías. Señora Rosa, deixe que fagan as preguntas que teñen que facer. É que se vayan dunha vez. Se non, botamos aquí toda a noite e non se escombrar. Veña, anda, descansa un pouquiño e relájase. Gracias, señora Dionisia. Que agora xa non estou por estas cosas. Ofelia, dame un chupito, anda, de papo. En estas cosas pongo moi nerviosa. Un chupito, calma un pouco mesmo. E dalle outro, señor Sargente, que se llama chupito. Señores, estamos en horas de traballo e cando traballamos non bebemos nin gota de alcohol. Nin unha gota. Canto tempo leva vostede traballando neste hotel? Oi, xa fai moito tempo. Canto é moito tempo. Parece que era unha rapaza nova. Ese ruido? Aí produciuse un ruido. Que ruido! Ai, acompáñame, señora Dionisia, que non van esas duas. Vamos. Xa foi dentro. Temos como a policía. Ai, eu non sei, non teña outro sitio de buscar máis que aquí. Alguén tuvo que dar un chivo atrás. Sí, pero mira, non dá muchas nos gatos que roubache. Non te preocupes, están ben escondidos, non? Pois veña, tens que marchar aquí, arranque. Vamos, É que te busques a miña. Ofelia, estas agentes traen todo. Estes son maestros de papelete, Dionisia. Non nos podemos fiar. Sí, quedarnos con todo este hotel non nos vai ser nada fácil. Non te preocupes, tan pronto marchan as agentes, xa nos deshacemos de señora Rosa. Como? Xa tes o veneno preparado? Pois claro, todas as noites xa te di para a cama, toma unha mercedita, xa le metido o veneno no sol. Cando a
vai quedar por un pasadín. Vai ser que facerse da súa filha. Sabe, pero antes temos que conseguir que me firmen os papéis e que nos deixan todo isto que ela non. O papel xa ten firmado. Como que te firmado? Pois claro, tantos anos traballando neste hotel. E se tinga a señora Rosa, quisei facer a súa firma. Mellor que ela mesma. Agora, tens que convencer ao teu futuro marido que como notario que é, dei a fé de todo. Ai, quen lle ia dicir ao meu amor que tiña que facer estas cousas para seguir vivindo? O legal que é ele. O teu maridito será moi legal, pero ben que se arruinou ela máis toda a súa familia, xugando ao bingo. Querense fastidiar e facer estas cousas. Se os dous queren levar a tren de vida, que levares. Que mira, quen roubaría máis que me Ai, eu non o sei, pero mellor así, que temos entretenidos. As máquinas da vida. Pois mira, vamos a ir mirar que están facendo. A máis que pregunta que están facendo a señora Rosa. Vamos lá, vamos. Era unha limpia. É un virán. A ver se non vai ficar en cuenta que un pouco. Orfelina, onde acochaches os carros? Aquí nesta habitación. Aquí que non viñaste a esta habitación que xa os gatos. Que che deixou pasar? Que me deixara. Que che deixara non, nesta habitación non entres en casa e que non estábamos. Ben, que le dilles estar rascando che a Guardia Civil aquí. É que como sabes que leva aquí a Guardia Civil? Sei moitas máis cousas do que vos pensades. Bueno, pero non ver onde ficaste os cartos, anda. Veña. Si na nosa axuda ti non roubarías un pan, ni en 3 vidas. Roubaríamos perfectamente. Vos que pensades que nací onde? Mira, se nós non falamos con ese amigo que temos no banco para que te deixara a ventana aberta, por onde entrabas ti para roubar? Certo, creese, temos que lle dar a parte que lle toca. Así que veña, dinos onde acochaches os cartos no gabete. Mira, ya non lle dirías a tu irmán que nós te axudamos a roubar o banco. Que te axudamos nós, non lle diría, non? Non lle dixen nada a ninguén. Eu pensaba que son unha chivata. Mira, se por arriba da collerche nesta casa non veñas, lle dixestes algo, eu xa pescarate. Certo? Os cartos están aquí. Eu non sei para que me metín con vos. Xa ben, encinas. A ver. A nosa oportunidade de salir daqui, Rosario. Pero que falta tendes vos de marchar daqui con o negocio deste hotel? O negocio é che da nosa nai. Nós estamos fartos de estar neste hotel e nesta vida. Queremos facer a nosa vida moi longe daqui, pasando moito mellor. Pero con vos vai quedar este hotel, non? Estamos farta de ser a súa criada, non nos deixa mandar nada, ten que salir todo pola súa man. Así que es que... Mira, vamos, que xa se estou escutando, repartímonos fora. Vamos. Verte que se non quedas sin nada. Aí está vostede aquí, señora Rosa. E logo, non se vai deitar, señora Rosa. Non, gana te de que me vai deitar hoxe, nena. Quero que descanse. Aquí descanso perfectamente. Ai, pero como na cama. Non se descansa en ningún lado, señora Rosa. Señora Rosa, non lle fala a casa esas dúas e non supamos que é a manzanilla. Tome esa manzanilla cando vai para a cama, señora Rosa. E non te importa a vos cando eu tomo manzanilla. A intervención será súa, señora de Lucia, pero o hotel é meu. Señora Rosario, señora Rosenda,
señora Orfelina. Orfelina está pasando uns días comigo, señoras asentes. Señora Sete, pode decir que nos quer, estamos cansadas, xa queríamos ir descansar. Pois facerlle unhas preguntas. Unhas preguntas relacionadas co roubo que se produciu esta mañá, naturalmente. Entón, vostedes non saben nada do roubo, nin teñen nada que ver con ele. E nós que imos saber, nós estamos moi a justiño neste humilde hotel, e non precisamos de máis nada. E vostedes tampouco saben nada, naturalmente. Non sabemos nada. Decía que se casaba vostede mañán, verdade? Si, cásame mañana. Con un notario, según teño entendido. Si, o meu amor é un notario. Canto tempo leva vostede nesta vida? Desde que cheguei fai pouco. Coñece alguén aquí aos marqueses de Vilaseca? Penso que están vostedes contentas vivindo neste hotel. E onde mellor vamos estar, que na casa da nosa querida Né. Vostede tamén está contenta traballando neste hotel? Pois claro, que é mellor na vida que traballar aquí ao lado da señora Rosa. Entón, Penso que está moi contentas todas. Contentísimas estamos. por que axudaron vostedes a esa señora Robalbán? Nós non fixemos tal cousa. E vostedes porque querían asesinar a señora Rosa con esa taza de manzanilla? Nós. Non fixemos nada disso, señora Xente. Mira, señora Xente, axudamos a esa señora Robalbán, porque estamos moi cansadas de estar neste hotel. Somos moi desgraciadas e queríamos facer a nosa vida fora daqui. Pois non, pero eu despois non me ser esa miña nai. Eu tamén son moi desgraciadas, señoras asentes, traballando neste hotel. Oi, e convincheime que a señora Dionisio para matar a señora Rosa e quedarme co hotel. Quedan vostedes arrestadas. Eu ainda diría máis, quedan todas arrestadas agora mesmo. Caracola, Esquecidos despedirnos de vostedes, señora Rosa. Mira que lle vou preguntar unha cousa. Como averiguaron vostedes todo iso? Punto número 1. Sabíamos que os marqueses de Vilaseca os roubara anteriormente unha muller. Unha muller das mesmas características da que estaba antes metida no armario e que eu insino ver. Esa muller foi vista en varias ocasións falando coa señora Rosenda e ca señora Rosario. Punto número 2. Sabíamos que a persoa que roubou o banco foi axudada por alguén que traballa no propio banco. Que casualidade que a persoa que traballa no banco sea íntimo amigo da señora Rosenda e da señora Rosario, E simplemente chegamos a unha conclusión. que estaban compinchadas. E das outras dúas? Punto número 3. O olor a cianuro é inconfundible, señora Rosa. O cianuro que ten vostede na manzanilla, señora Rosa. Estando dentro do hotel, veo a señora Dionisia e escoitei-la falando co señor Ofelia. E chegamos a unha conclusión. Que estaban convinchadas. E que a señora Dionisia se iba a casar con un notario completamente arruinado. E comenzamos a sospeitar. Ai, que ben. Vou quedar eu solinha aquí na casa sin que ninguén me moleste. Boas noites, señora Rosa. Boas noites.
vir cando queiras que chegado na cama. Que sepas que non nos temos que agachar de ninguén. Imos estar solos durante moito tempo. E máis eu. E da última vez que viñestes, tiveste que marchar moi apurado. Que sepas que te quedou aquí unha boca. Bueno, pois moitas gracias a todos e a todas por vir, de verdade. Bueno, eu son Xan, o director deste traballo, e quero decir a verdade públicamente, así ante todos, que estou tan orgulloso destas rapazas.